Imos arrancar directo ao gran tema de hoxe. Pensemos un segundo na loxística global actual. Temos crises de contedores, un comercio electrónico que non para de medrar e cadeas de suministración tensionadas ao máximo. Pero ese vos digo que a solución a moitos destes pesadelos loxísticos modernos se inventou hai décadas grazas a unha simple caixa de cartón? Case sempre asociamos a innovación a tecnoloxía pura, como robots ou intelixencia artificial, pero ás veces a maior disrupción ven de repensar as cousas máis básicas desde cero. Hoxe imos destripar un caso fascinante, o modelo de paquete plano ou flat pack de IKEA. Nesta análise imos ver como o deseño dun produto non só o fai bonito, sino que pode redefinir por completo a economía global e transformar a loxística nunha verdadeira arte. Para entender a magnitude disto, hai que facerse unha pregunta que de entrada soa un pouco absurda. Estamos transportando mobles ou estamos transportando aire? Si viaxamos aos anos 50, a industria tradicional do moble, a resposta era sorprendentemente aire. A ineficiencia era total. Mover sofás ou estanterías xa montadas desde a fábrica até a tenda era, literalmente, pagar por pasear espazo valero dentro dun camión. Imaginade comprar unha desas bolsas de patatas fritas que son un 70% aire. Pero agora levade iso a unha escala industrial xigantesca. Era como pagar unha auténtica fortuna por enviar unha burbulla xigante de madeira por estradas e océanos. Un despropósito financiero absoluto. E aquí é onde entra en xogo un concepto vital, o pescozo de botella da densidade. Pensemos na vella escola, un camión xigante que apenas pode levar 50 sofás montados. Por qué? Pois porque o volume esgota todo o espazo moito antes de chegar ao límite de peso do vehículo. Agora, pasemos iso polo filtro do paquete plano. Ese mismo camión pode levar entre 150 e 200 sofás desmontados. A diferenza é brutal. Os mobles pesan exactamente o mismo, non cambia ningún gramo, pero o modelo clásico desperdiciaba ata un 75% do espazo. Hoxe en día, na loxística, o volume é moito máis caro que o peso. Barcos, camións, contedores, todo se cobra polo espazo que ocupas. Ese aire invisible era un custo oculto masivo que encarecía o produto final para todos nós. Así que, para entender como se resolveu isto, imos seguir unha folla de ruta moi clara. Primeiro, o costo de transportar aire. Segundo, a revolución do paquete plano. Terceiro, o diseño orientado á loxística. Cuarto, a dominación do espazo no almacén. E, por último, o impacto real na industria. Comezamos co punto 1, o custo de transportar aire e a tremenda ineficiencia do modelo tradicional. Fixádevos o grave que era o problema nos anos 50. Os custos loxísticos devoraban calquera marxe de beneficio. E non importaba canto optimizaras a ruta do camión, se o que levabas era fráxil e voluminoso, estabas perdendo cartos. Pero ás veces a xenialidade nace da pura frustración cotidiana. Corría o ano 1956, unha data absolutamente clave. Un deseñador chamado Gillis Lundgren, que traballaba para o fundador de IKEA, intentaba meter a súa nova creación, a mesa Lovet, no maletero do seu coche. Despois de pelexar un bo anaco co maletero do seu Volvo, decatouse de que era físicamente imposible. A mesa non collía. Así que, frustrado, tomou unha decisión radical. Cerroullo as patas para metela plana no fondo do coche, pensando en volvelas montar na casa. Ese instante de xenialidade nacida do cabreo foi a chispa. Nese exacto momento naceu Flatpack, a idea de que os mobles tiñan que viaxar desmontados. E iso levanos á sección 2, a revolución do paquete plano, ou como poñer o deseño a traballar para a loxística. Ese momento eureka, coa mesiña transformou as operacións e acabou cambiando a industria global. O paradigma deulle a volta por completo. Xa non se trataba só de facer un moble barato, senón de facer un moble fácil de mover. Naceu entón o deseño para a loxística. Que significa isto? Pois que non adaptas os teus camións a un produto rematado, senón que deseñas o produto desde cero para que caiba na túa cadea de suministración. Os deseñadores traballan codo con codo cos enxeñeiros de embalaxe. Se un taboleiro sobra 2 milímetros e por iso non caben 4 caixas perfectas nun pal estándar, adiviñade, recórtase o taboleiro. Todo se adapta ao contedor. Hoxe vemos isto en empresas como Apple, que deseñan as caixas dos seus teléfonos milimétricamente para encher pales de carga aérea internacional, aproveitando cada milímetro do avión. É a mesma filosofía brillante en acción. Pasamos ao noso terceiro punto, o diseño orientado á loxística e a súa conexión directa coa xestión de almacéns. Porque a maxia do paquete plano non só aforra espazo na estrada, converte o interior dunha tenda nunha coreografía perfecta.
Todo xira alrededor da reposición por mínimos e máximos. Non sei se nos andéis as toas, hai un nivel de stock mínimo. En canto as caixas na zona de autoservicio baixan desa marca, o sistema dispara unha orde de reposición inmediata e, á vez, hai un tope máximo estricto para que os corredores non sexan un caos intransitable. Hoxe, todo isto está hiperautomatizado. Ti pasas un paquete pela caixa registradora e nesas milisegundos un algoritmo avisa silenciosamente a trastienda. Ademais, os pales físicos só se moven as horas de pouca xente. É unha danza logística invisible que mantén as tendas funcionando sen que o cliente siquiera o note. Pero claro, para que esa danza funcione sen tropezos, necesitas unha partitura exacta. E esa partitura chámase planograma. No retail moderno, o planograma é a lei. É un mapa detallado que dita a posición milimétrica de cada produto. Aquí non hai marxe para a imaginación do persoal. Ninguén adiviña onde colocar un palé novo. Se moves unha caixa só un par de centímetros fora do seu sitio, podes desbaratar todo o fluxo do corredor e volver tolos os escáneres de inventario automatizado. Estes mapas actualízanse de cote para ter o máis vendido sempre a man, eliminando calquera ineficiencia humana. Todo está fríamente calculado. Sección 4. Dominando o espazo do almacén. Aquí imos falar dos sistemas de almacenamento en bloque. Se saímos da tenda e entramos nun deses titánicos centros de distribución globais, a cousa ponse aínda máis increíble. O feito de ter caixas completamente planas permite prescindir casi por completo das tradicionais e carísimas estanterías de acero. Falamos de alturas de 8 a 10 metros. Imaginade eso. Grazas a que os paquetes son uniformes, podes apilar un palé de madella directamente sobre outro, formando bloques inmensos, auténticos muros macizos de cartón e produto de 3 pisos de altura. Sosténdese por si mesmos. É como xogar a un Tetris xigante. Hoxe en día, robots e guindastres automatizados voan por eses corredores apilando material a unha velocidade pasmosa. E o brillante disto é a sinerxía que crea. Verbo do almacenamento en bloque, o gran problema doita ser que non podes coller o que está debaixo de todo na pila, verdade? Costa sacar o stock vello. Pero o paquete plano soluciona iso. Ao ser tan compacto e eficiente, xera unha velocidade de vendas altísima. E como o inventario rota de forma tan brutalmente rápida, os palés de abaixo nunca chegan a coller po. A mercadoría flúe tan rápido que as montañas de caixas renóvanse constantemente. É a parella perfecta. O que nos leva á sección final, o punto 5, o impacto na industria e os resultados reais deste modelo. Todo este enseño non é só teoría de libro, os números son esmagadores. Falamos dun aforro monstruoso. Ao eliminar o aire, os custos de transporte esborrallanse entre un 50 e un 75% en comparación con un competidor tradicional. E de tolos. Hoxe, enviar un contenedor marítimo custa unha fortuna. Aforrar 3/4 partes do espazo é a vantaxe competitiva definitiva. Ademais, a densidade nos almacéns multiplicase por 3 ou por 4. Un só almacén fai o traballo de 4 convencionais. E a rotación do inventario dispárase. Non son só pequenas melloras, é un cambio total nas regras do xogo que arrasou coa competencia. E todo isto retroaliméntase creando un círculo virtuoso imparable. Tes menores custos logísticos, o que che permite baixar moitos prezos. Eses prezos reventados disparan as vendas, o cal che dá unha escala masiva para volver a investir en automatización e ser aínda máis eficiente. A lección maxistral aquí é que o almacén máis importante dun produto non é un edificio, é a súa propia embalaxe. Se a caixa é perfecta, toda a cadea flúe. E ollo a detalle final, a xogada mestra. Como os paquetes son tan planos e doados de manexar, adiviña de quen fai o último transporte. Exacto, o coche do cliente. O consumidor faiche entrega de última milla de balde. Unha xogada absolutamente brillante. Así que, para rematar este percorrido, deixovos con unha pequena reflexión. Despois de ver como a obsesión por eliminar o aire dentro das caixas transformou a economía global, compre preguntarse, se o camión perfecto é o que vai cheo de valor real e non de espacio baleo, conto o aire seguen movendo polo mundo o resto das industrias hoxe en día? Cantas empresas seguen pagando fortunas por enviar nada? Seguramente o vindeiro flatpack revolucionario está agardando ser descuberto noutro sector calquera. Desde logo, creo que a partir de hoxe, todos imos mirar as caixas que mercamos con outros ollos. Moitas grazas por acompañarme nesta análise.